Eso yo creo que es promoción económica, las ferias. Y luego lo que me decías de limpieza de playas y demás, medio ambiente de cabeza. Además tenemos un compañero muy proactivo que dice, bueno, si no tiene encaje ahora este año en las ayudas, organizamos unas jornadas o lo que sea, sí. Encantado de haceros los petos o lo que sea, los chalecos, sí. Vale, chicas, ya estamos en directo ahora mismo. Vale. Ahora mismo. Hola, buenas tardes a todos. Bienvenidos a esta jornada de presentación de las líneas PEL. Yo soy Carlos Díaz, mi compañera Sofía San Esteban. Somos técnicos del Plan de Empleo Local de la Diputación de Coruña. Como digo, el objeto de esta pequeña charla es daros a conocer las nuevas líneas de PEL, las dos líneas de contratación, la línea de inversión y la línea destinada a autónomos, y sobre todo incidir para los que ya habéis sido beneficiarios o solicitantes de estos años, los principales cambios que vamos a tener en esta línea. Vale. Ante todo, advertí una cosa. Normalmente las convocatorias durante los últimos años siempre se hacían a principios de año respecto del año a la anualidad a la que se correspondían. Este año nos hemos adelantado un poquito, entonces hay que tener claro que se trata de inversiones, de contrataciones o de cualquiera de los elementos subvencionables que se vayan a hacer en el 2026 exclusivamente. Bien, y antes de resumiros, que vamos a hacerlo en un mano a mano al 50% Sofía y yo, sí nos gustaría indicaros un poco dónde está la web y cómo podéis encontrar información, o si queréis, si os interesa, y os invitamos específicamente a leeros las bases, porque aunque es un lenguaje a veces un poco árido y administrativo, sí es importante que los solicitantes tengan claros cuáles son los requisitos y un poquito las reglas a seguir. Bien, si vosotros queréis entrar y buscar las bases y la convocatoria y los requisitos, tenéis dos vías. O bien vais directamente al BOP, al Boletín Oficial de la Provincia, porque todas las bases son objeto de publicación. En este caso, todas las líneas se publicaron en el BOP de 11 de noviembre de este año. Están las cuatro allí publicadas. O bien podéis entrar en nuestra página web a través marcáis directamente en Google peldacoruna.gal o directamente PEL Diputación da Coruña, y yo creo que os lleva ya directamente a esta web, que es esta, PEL. Bien, si pincháis, vais a ver lo que es el acceso directo a la página. Si queréis buscar directamente las convocatorias que están en vigencia ahora, pincháis en convocatorias das axudas y aquí vais a tener un listado de todas las convocatorias abiertas. En este caso, vais a ver que el plazo de presentación se inició ya el 15 de noviembre. Vale, para las 4 es un plazo común. Finalizará el 16 de diciembre a las 2. Bien, la forma de presentación siempre es telemática. A través de la plataforma Sutel, el enlace lo podéis tener en las bases reguladoras. Veis que están las bases seguidas una detrás de otra, si queréis ver la base reguladora, que son las normas que lo regulan, los requisitos que tenéis que cumplir, las cuantías, las duraciones, lo tendríais aquí. Ya veis que sale lo mismo que podéis encontrar en el Boletín Oficial de la Provincia. Y también me gustaría advertiros que los que son beneficiarios tienen la necesidad o la obligación de tener una publicidad en el centro de trabajo en su caso. Normalmente nosotros lo enviamos por correo, lo que es la publicidad institucional, pero en el caso de que no os llegara o lo que quisierais tener... O para colocar en la web. O para colocar en la web también. En convocatorias pechadas vais a ver que pone aquí logotipos axudas PEL. Siempre coinciden todos los años. Este sería la publicidad institucional que deberíais tener puesto o bien en la web, como dice Sofía, o bien en el centro de trabajo. Vale. Y ahora, hecha esta pequeña presentación muy telemática, reitero, si queréis ser solicitantes, intentar leeros las bases, aunque sé que es muy tedioso. Y aunque hay mucha gente que decide darle ese trabajo a otra persona, pero bueno, sí. Luego nos evitamos sorpresas de última hora. Vale, y ahora os voy a hacer un poquito un resumen de la línea de axudas de autónomos. Mira, esta es una línea que está destinada exclusivamente a personas físicas que están dados de alta en el régimen de la Seguridad Social por cuenta ajena. Evidentemente, eso implica que todas las sociedades, entidades con personalidad jurídica quedan excluidas. También estarían excluidos los autónomos colaboradores o los trades o personas que tienen una actividad, perdón, están de alta pero no tienen una actividad económica de las que son titulares. Bien, y dicho esto, ves ahí que hay una serie de requisitos que son comunes a las cuatro líneas, con una salvedad pequeñita. Veis que es necesario en las cuatro líneas tener un domicilio fiscal en un municipio de la provincia de La Coruña. En este caso de autónomos, además, tiene que ser de menos de 10.000 habitantes. En el caso de Invest, que es la línea para inversiones, también tiene este requisito referido a menos de 10.000 habitantes. En el caso de contrataciones, queda referido exclusivamente a menos de 20.000. Es la única salvedad y diferencia que hay entre unas y otras. También se requiere que en el caso de tener un centro de trabajo, esté situado en un municipio de menos de 10.000 habitantes de la provincia de La Coruña. No tiene por qué coincidir con el domicilio fiscal, pero en ambos casos tienen que cumplir ese requisito. Bien, en el caso de que no tengáis centro de trabajo, no que tengáis ninguna local afecto a la actividad, porque realizáis vuestro trabajo en casa o porque estáis también en un coworking, en ese caso no se tiene que cumplir este requisito de tener un centro de trabajo específico dado de alta, ¿vale? En las bases os lo concreta muy bien, pero no os preocupéis. En el caso de que no conste, porque trabajáis, porque teletrabajáis en casa, porque estáis en un coworking o tenéis otras fórmulas, no pasa nada. Simplemente nosotros atenderíamos al domicilio fiscal. Disculpa, hay una pregunta por el chat. Las preguntas al final, todas al final. Sí, si nos importáis las preguntas todas al final. Vale. Después, necesitáis tener un alta en el IAE, en el Impuesto de Actividades Económicas, que figura en el censo de obligados tributarios. Los que ya lleváis un tiempo en el emprendimiento sabéis un poquito de qué hablo. Y por último, en el caso de autónomos, la necesidad de estar de alta en el correspondiente régimen de la Seguridad Social. Puede ser el régimen general de autónomos, puede ser el sistema especial de la agricultura o puede ser el régimen especial de trabajadores del mar. Pero se exige ese alta. Y además que coincida la persona del solicitante con la persona que figura como titular de la actividad económica. Vale. Esta línea de autónomos es incompatible con cualquier ayuda. ¿Y qué significa ayuda? Pues tanto las subvenciones que podáis recibir de otras administraciones como posibles bonificaciones. Por ejemplo, cuando te das de alta en autónomos tienes lo que se llama la tarifa plana, que en realidad es una reducción en la base de cotización que hace que, creo que ahora son 80 euros, si no recuerdo mal. Pagáis 80 euros mensuales. Las personas que estén en esa situación no pueden solicitarla, ¿vale? Por varios motivos. Primero, porque no llega al mínimo que estimamos que es eficiente administrativamente pagar una cantidad de 80 euros mensuales y después porque ya estás recibiendo una bonificación y entendemos que hay que darle la oportunidad de aquellas personas que ya no están disfrutando de la tarifa plana. Hay una importante noticia aquí en Autónomos que hasta ahora solo pagábamos las cuotas de la Seguridad Social, una parte de las cuotas de la Seguridad Social. Está en la anterior. Vale. Uy, uy. Se nos fue. Perdón. Un segundo, perdón. Disculpar. Estaba en la diapositiva anterior que le diste dos veces. Vale. Aquí. Vale, veis que hay dos conceptos que pueden ser subvencionables. Uno son las cuotas de la Seguridad Social, que es el programa tipo que hemos tenido siempre. Veréis que se subvenciona siempre una cantidad mínima de 1.200 euros hasta 2.400 euros. Eso es equivalente a 200 euros mensuales. Con lo cual, imaginemos, vamos a hacer un caso hipotético. Si vos os dais de alta en el mes de junio, lo que ibais a pedir es el equivalente a esos 6 meses por 200 euros por mes, que daría un total de 1.200 euros, que es el mínimo. Siempre es una cuantía fija, es independiente de la cuota real que estéis pagando, que ya sabéis que funciona en función de vuestros ingresos, siempre es esa cuantía fija. Mientras la cuantía que estéis pagando sea de al menos 200 euros mensuales, siempre se podrá subvencionar. También es importante recalcar que solo aceptamos meses naturales, completos. Es decir, si te das de alta el día 15, la Seguridad Social te da la opción de pagar solo esos 15 euros. Pues solo te subvencionaría si es el mes completo. Vale, y ahora lo que es lo nuevo, que es que además en esta línea de autónomos también podéis incluir, en el caso de alquileres de centros de trabajo, de negocios o locales, una cantidad que oscila entre un mínimo de 1.200 euros hasta 8.400 correspondiente a alquileres, al alquiler de ese local. ¿Son cantidades separadas? No. Si vosotros solicitáis las dos cuentas contables, las dos líneas, siempre se les va a sumar lo que estéis solicitando. En realidad vais a solicitar un sumatorio de los dos. Se pueden pedir por separado. Podéis optar o bien pedir las dos juntas, pedir cuota de la Seguridad Social exclusivamente o bien alquileres exclusivamente. Un detalle, siempre, como veis, el mínimo siempre es 1.200 euros. Eso implica que también debéis justificar que tanto el alquiler o las cuotas se corresponden con un mínimo de 6 meses. Porque, claro, aquí es posible que los alquileres oscilen y tengáis una cantidad que os permita llegar al máximo, pero que no se corresponde con los 6 meses. Vale, bien, vamos a poner... Vale, ya os como expliqué que era incompatible con otras ayudas. Que yo recuerde, en alquileres ahora mismo no hay otras ayudas o bonificaciones. Es posible que en los ayuntamientos, si existan, entonces tenerlo en cuenta. Cuando hagáis la solicitud, vosotros no tenéis que desagregar por mensualidades, sino que ponéis una cuantía exclusiva, sumatoria de todas las cuotas de la Seguridad Social o de todos los alquileres. Bien, os recordáis que os dije que había un requisito de que tener un centro de trabajo y que este centro de trabajo estuviera al menos en una población de menos de 10.000 habitantes. Si vais a pedir alquileres, es necesario que el centro de trabajo exista. Es decir, no, si trabajáis en casa o lo que tenéis es un almacén o un garaje donde guardáis las cosas, eso no se considera ni centro de trabajo ni local afecto a la actividad. ¿Cómo lo sabemos nosotros y lo podéis comprobar vosotros? A través del certificado censual. Ahí os va a decir si tenéis un local o no lo tenéis afectado a la actividad. Bien, y en el caso de alquileres, que por ser la novedad quiero incidir especialmente en ello, no estaría incluido ni los impuestos, es decir, ni el IBI, ni el IVA, ni otros gastos que el arrendador haya podido imputar al contrato, por ejemplo, la basura o la luz, o gastos de terceros para adecuación del local, ¿vale? Entonces sería pura y simplemente el alquiler. Se exige que el contrato esté por escrito. Es bastante habitual que los contratos que llevan ya varios años en vigor se prorroguen de forma tácita, entonces simplemente tener la precaución de poner por escrito la prórroga, indicando que bien se prorroga durante el 2026 con la cuantía del alquiler O bien que se prorroga indefinidamente, lo que quiera el solicitante. Vale. Ahora voy a resumir así muy mucho PEL Emprende, que apenas tiene modificaciones respecto de otros años. Veis que ahora esto está ya más abierto, no solo es para personas autónomas, sino que incluye pymes y microempresas que tengan su domicilio en las mismas condiciones que el del PEL Autónomos y con al menos un centro de trabajo, en el caso de tenerlo, que no es obligatorio que lo tenga, en municipios de menos de 10.000 habitantes. En este caso, el importe máximo que se puede percibir serían 2.450 euros como mínimo y un máximo de 17.500 euros. Esta es la subvención máxima. Esto se corresponde al 70% de unas cuantías que en el caso del máximo creo que son 25.000, ¿no? Uh-huh. Y en el caso del mínimo creo que se corresponden con 3.500. Es decir, vosotros presentaríais un presupuesto de 25.000 euros y nosotros os concederíamos 17.500, que corresponde al 70%. 70%. Que vosotros vais a hacer una inversión muy superior a esas cantidades, no pasa nada. Lo único que nosotros vamos, una vez que lleguemos al tope máximo de 17.500, ya no vamos a reconocer el resto de las cuantías. Bien, importante, en estas cuantías queda excluida siempre el IVE, salvo que no lo repercutáis a vuestros clientes, es decir, que lo tengáis que soportar vosotros. Nada, eu agora vouvos explicar as axudas á contratación. Logo faremos unha proba de como presentar unha solicitude na plataforma Subtel. As axudas que temos á contratación son as de PELPEMES, a de creación e ampliación do cadro de persoal vai destinada, como xa explicou o meu compañeiro Carlos, ás pequenas e medianas empresas, microempresas e autónomos que teñan domicilio fiscal e alo menos un centro de traballo nun concello da provincia de menos de 20.000 habitantes. O obxecto son novas contratacións de 2026, aínda que as bases as publiquemos agora no 25, as contratacións imputables son do 26. Han de ser novas, non vale despedir o traballador que teño agora para contratalo o 1 de xaneiro no 2026, pero bueno, dos requisitos xa falaremos máis adiante. O que se subvenciona aquí é entre 1.000 euros e 12.000, en concepto de 1.000 euros por mes do traballador. Vos sodes libres de pagarlle moitísimo máis, pero a axuda, eso, por mes imputable. Soamente subvencionan contratacións superiores a 6 meses. En calquera modalidade de contratación laboral recollida, se ven con certas exclusións como os fixos discontinuos, bueno, tamén as veremos agora. Se contrato o 1 de xullo de 2026, podería imputar 6 meses de solicitude, pediría 6.000 euros. Que pasa se contrato en decembro? En decembro tes a mesma obriga de ser polo menos 6 meses. Segue sendo a mesma obriga. Únicamente que solamente optarás a un mes de subvención, a 1.000 euros, porque, claro, contratache xa ao final de 2026. A ter en conta. Que pasa se se me marcha o traballador? Porque isto tamén pasa, ou se vai de baixa, ou eso, ou dimite, pois temos a posibilidade de facer dúas novas contratacións tamén dentro da anualidade 2026 e tamén teñen que ser por un mínimo de 6 meses. Ademais, damos a opción de que os dous traballadores estén á vez na empresa como máximo un mes, no suposto de que eu dimita, pero quédome un mes porque aviso co mes de preaviso e xa contrato a alguén para que esta persoa que se vai marchar a forme este traballador que estaba. Damos a posibilidade de que estén un mes os dous á vez. O que vos comentaba, están excluídos destas axudas os fixos discontinuos, os temporais de sustitución con xornadas parciais, bueno, as xornadas parciais inferiores ao 50%, eso é importante de recalcalo. Sí. Tamén a axuda varía, eh? Se contratas a xornada parcial, tamén, bueno, a fórmula que víades antes, son 1.000 euros por mes se contratas a xornada completa. Se non, se reduce proporcionalmente, en función da xornada do contrato. Tampouco se poden contratar traballadores que no 2025 ou 2026 prestasen servicios na mesma empresa. E tampouco as relacións laborais de carácter especial, directivos, bueno, todo o que vén recollido nese artigo Estatutos dos Traballadores, tampouco serían esas contratacións subvencionables. Ollo, que todas as nóminas deben pagarse como tarde dentro do mes seguinte dende que se produciron, e o pagamento ten que ter unha trazabilidade bancaria, que hai moitos sitios que aínda seguen pagando cun sobre aos seus empregados. Eso sería perda de dereito ao cobro, porque non existe un rexistro que nós teñamos que ese traballador cobrou, por así dicilo. Non valería un certificado do traballador dicindo efectivamente pagáronme en man. Non, ten que haber un soporte bancario das nóminas. Tamén, se foron beneficiarios de PEL PEMES creación e ampliación do cadro persoal no 25, ese traballador que foi subvencionado a abeiro desta convocatoria ten que figurar na plantilla da empresa. Porque ao final o obxectivo desta axuda é crear novos postos de traballo e de calidade, non que contrates un ano, outro ano e que non xeres emprego de calidade. E a novidade deste ano é que se subvenciona o 60% do orzamento de gastos. Bueno, ata o tope que víamos 1.000 euros por mes. En canto á axuda de PEL PEMES mantemento, esta apenas tivo variacións respecto do ano pasado. As axudas de PEL PEMES mantemento son para aquelas empresas que foron beneficiarias de PEL PEMES creación e ampliación no ano 2025 e que contrataran na modalidade de indefinido ou transformen aos seus traballadores, lles transformen o contrato a indefinido antes de presentar a solicitude, poden optar a esta axuda de ata 11.000 euros para colectivos en risco de exclusión laboral ou de 10.000 euros anuais máis polo segundo ano de contratación desa persoa na empresa. Eso, se busca favorecer eso, as contratacións de calidade con esta axuda. E, bueno, entendemos como colectivos en risco de exclusión laboral, desempregados de longa duración, mulleres menores de 30 anos, maiores de 45 ou que teñan diversidade funcional. Esta parte, que penso que vos interesa moito a todos, que saibades que a única maneira de solicitar as axudas PEL é a través desta plataforma, Subtel, que é a plataforma da Deputación da Coruña de tramitación telemática de subvencións. Vouvos levar, bueno, para acceder a Subtel é tan doado como ir á páxina web da Deputación da Coruña, que, bueno, se non a coñecedes tamén podes acceder desde Google, poñedes Deputación da Coruña, e sae esta páxina web. Baixaríades aquí a estes recadros de cores, e xa aquí o terceiro recadro é Subtel. Bueno, eu xa teño, faríades aquí clic, eu xa teño o meu aberto, vos haría acceder ou con DNI electrónico ou con clave PIN ou con certificado digital. Son as maneiras que temos agora para acceder á plataforma. É a única vía para presentar solicitudes. Non vale que presentedes a toda a documentación por rexistro, non vale que nos mandedes toda a documentación nun email ao enderezo do PEL, ten que quedar aquí constancia da hora na que se registrou a solicitude. Vos aparece un panel como este e ides aquí, opcións, lista de solicitudes. E aquí vedes as que tedes pendentes de presentación, non tedes que cubrir toda a documentación o mesmo día, queda así registrado, as que presentachedes e as que se vos caducaron, porque xa se resolveu o procedimento e non chegachedes a presentar. Pendentes de presentación, ides aquí, nova solicitude. Nova solicitude. E aquí vedes todos os que teñen o prazo aberto. As do PEL están no apartado de emprego. Emprego e programas de emprego. Tedes aquí todas as que estábamos a falar e imos solicitar unha axuda de PEL Emprende Investimento. Xa podedes ver aquí a ordenanza xeral, que tamén vos rixe para os requisitos que se exixen, as bases reguladoras desa axuda, e vos din o máximo das axudas e o orzamento de gasto máximo e mínimo de solicitude. E facemos clic no botón de solicitar, que é moi sinxelo. Vedes aquí arriba xa ademais que tedes tres pasos. Ata que non vexades este, é que non está presentada, que sempre nos chaman o derradeiro día dicindo pero eu xa lle din, é o mellor quedarnos aquí. Claro, hai que ver ben que están os tres pasos cumprimentados. Aquí volvedes a ter toda a normativa que rexe e ademais temos aquí unhas avisos específicos por cada liña que te lembran pois cousiñas importantes, como que non se admite máis dunha solicitude por entidade ou por persoa, que hai que cubrir os gastos do orzamento. Pois un por concepto contable, por exemplo, aquí, que vou solicitar mobiliario, non poño mobiliario, mesa, mobiliario, cadeira, mobiliario, armario, non. Sumas todo o que gastaches en mobiliario e nunha única conta contable o poñes. Ben, vamos facer a solicitude. Eso, orzamento, pois eu que sei, teño un restaurante e quero modernizalo. Pois vou mercar maquinaria, un novo arcón conxelador por 5.000 euros, por 5.500 mismamente. Vale, lle damos a guardar. Vou mercar, bueno, maquinaria, eso, sabemos que o plan xeral de contabilidade entran moitas cousas, pero teñen que estar estes bens inventariables directamente afectos ás actividades económicas que temos de alta no noso certificado de situación censal e ser imprescindibles para a actividade, que non se poidera realizar doutro xeito. Por exemplo, unha televisión pa un bar non é imprescindible, ti podes ter un bar sen televisión. Me explico. Mobiliario, pois vou comprar unhas cadeiras e unhas mesas novas para ter máis clientela no meu bar. Vanme custar pois 6.000 euros. Todo sen IVE, aquí neste caso. Engadir esa agregación e vou mercar tamén pois equipos de proceso de información porque vou comprar unha nova caixa rexistradora que me fai as comandas e vale pois 3.000, por exemplo. Se tedes dúbidas sobre algún concepto contable, sempre podedes chamarnos ou mandarnos un correo ao PEL, porque hai moita casuística nesto. Invitamos vos Claro, que o chamedes e nos preguntedes. Cada empresa é un mundo. Porque hai casuísticas que incluso nós non sabemos responder de inmediato e temos que consultalas e comprobalas. Entonces, antes de presentar a solicitud, si invitamos, vamos vos contestar casi inmediatamente. Vale, E se non, collemos o teléfono e o correo e chamaremos vos. Deste orzamento, como máximo, podo solicitar o 70%. E entón, podes coller a calculadora e facelo. Eu, o truco que fago é poñer un importe aproximado que seguramente sexa superior e aquí xa non te deixa. A plataforma é moi intelixente, entón xa me di que o máximo que podo solicitar é isto, pois poño isto. Podes comprobalo, claro, e demais. E volver. Vale, logo, datos da persoa solicitante. Se son autónomo e o fago por mí mesmo, o sea, sexa autónomo ou empresa, ese é o nome que ten que ir no solicitante. Para quen vai cobrar a axuda? Pois eso, eu son Prueba López Pérez, vivo en Camariñas. Lle damos a guardar. Temos que cubrir estos datos de solicitante. Ten que ser a persoa que se vai beneficiar da axuda ao solicitante. Datos do representante. Esto rixe para os autónomos que lles presenta o certificado o fillo porque ten certificado digital ou para as empresas, para as persoas xurídicas, ten que figurar aquí os datos do representante legal da empresa. Entón, aquí teríamos que poñer eso, no caso tal, pois, Menganito Pérez, vale, pois usa os datos do meu representante, que é este, porque é o que vai firmar todos os documentos. Pero se eu son autónomo e presento como certificado digital, datos representante non tería que cubrilos. Nos demais casos, sí. Notificación, esto é importante porque aquí vanse enviar todos os avisos de cando se resolvan. Autorización de consulta de datos a outras administracións. Isto é para que non teñades que metervos a descargar os certificados de débedas na sede da Seguridade Social e de Facenda. Entón, si vos marcades aquí que sí, que nos autorizades a que crucemos datos cos datos tributarios coa administración tributaria e coa Seguridade Social, vos xa vos aforrades dous documentos. Xa non tedes que presentar o certificado de atoparvos ao corrente das vosas obrigas tributarias nin coa Seguridade Social. Vale, e le damos a volver. Quero parar de cumprimentar e sigo mañá porque tal. Non habría problema, te queda todo isto xa feito. Non tes que facer todo isto no mesmo día. Pero bueno, é moi sinxelo, non leva moito tempo. Declaracións e compromisos. Declaro que cumpro todos os requisitos da Ordenanza Xeral de Subvencións. A tedes aquí en Subtel paralela. <laughs> Declaro, porque, por exemplo, temos que destinar os bens que mercamos polo menos durante 2 anos dende a data da factura á actividade empresarial. Se non sei se quero tantos os bens ou o que seña, ou logo os vendín ao ano, pode haber un control financiero e ter que devolver a axuda íntegra. Entón, claro, hai que lerse ben. É moi fácil, moi doado pedir, pero logo hai que cumprir todos os requisitos. E logo, claro, chegan as lágrimas e se temos que devolver axuda. Pois é moi importante invertir tempo. En ler todo ao que nos estamos comprometendo. Eso, declaro que a actividade económica que realizo conta con todos os permisos e demais que cumpra a normativa e comprométome a solicitar, esta é exclusiva de Emprende Investimento, tres orzamentos se vou contratar cun mesmo proveedor un gasto superior a 15.000 euros sen IVE. Vale, declaro que me comprometo a todo isto. Vale, e outros datos. Aquí ven o apartado das puntuacións. As nosas axudas non van por orden de entrada, son de concorrencia competitiva. Esto é dicir que cos criterios de puntuación que ven nas bases, que son os datos que vamos a ir cumprimentando agora, bueno, primeiro uns datos non valorables meramente estatísticos, e agora veremos os datos puntuables. Unha vez que temos todos esos datos, se ordenan as puntuacións das solicitudes. E aí vemos todo o que se solicitou esas solicitudes e ata onde chega o crédito. Entón, hai unha como nota de corte. Chega hasta esta puntuación. De aí entraría en xogo a hora de presentación e a data, porque entre as que estén empatadas con esa puntuación que quedou o corte, aí sí que se ordenan e vamos por orden de entrada. Pero solamente nese caso que xusto a nosa puntuación quedase no corte. Realizo unha breve descripción da empresa. Pois, eu que sei, restaurante de dous tenedores en Camariñas, por exemplo. Eso, unha breve descripción. Constituíme como autónoma no 25? Non, eu xa levo un tempo. Estos son efectos estatísticos. Sector de actividade? Pois eu son da hostelaría porque teño un restaurante. Datos estatísticos. Un mínimo do 50% do capital social pertence a mulleres? Sí, que son eu soa da autónoma. A persoa promotora ten o mínimo do 50% do capital pertence a alguén con unha discapacidade igual ou superior ao 33. No meu caso non é. Esto, datos estatísticos, epígrafe de alta do IAE para que solicita esta subvención. Vale, pois claro, esto para ver que os bens que solicito están realmente vinculados á miña actividade económica. Vale, pois teño aquí un exemplo de certificado de situación censal, que vamos a coller pois este IAE mismamente. Fixádevos tamén cando descargades da sede electrónica de Facenda que poña certificado de situación censal, porque hai un moi parecido que se chama certificado no censo de actividades económicas. Ese non é, é certificado de situación censal. Vale, aquí baixamos e vexo onde están os meus epígrafes. Pois eu dixen, bueno, puxen dous tenedores, pois o meu epígrafe é este, claro, porque son un restaurante dun tenedor. Vale. Todos estos documentos que pedimos teñen que ser actualizados. Non vale que nos presentedes este que usei para presentar o ano pasado, por exemplo. Pegamos o noso epígrafe. Datos para a valoración. Aquí empezamos co tema dos puntos. A parte importante. A parte que prestade moita atención e non vai dicir, é que claro, Camariñas me dixo a miña veciña que tiña 4.000 habitantes. Non. Datos últimos publicados polo Instituto Galego de Estatística. Os temos aquí abertos, penso. Sí, os temos aquí. Sí, vamos a ver canta poboación pois ten Camariñas. Camariñas me dixo a miña veciña que xa caera de non sei canto. Non, pois mira, non caeu de 5.000. Estamos aquí en 5.098. 5.098, pois entón, por desgracia xa teño que ir aquí, que teño menos puntos, pero claro, ao mellor moita xente marca o epígrafe anterior, non. Tedes que ter moito cuidadiño con esto. Datos para a valoración. Actividade económica do solicitante. Esto temos que abrir as bases e ver as que hai no anexo 3. Hai unha serie de actividades que levan puntos. Non significa que sen nesas actividades non podamos ser beneficiarios ou que non entremos na axuda. Non, non é así. Por exemplo, a hostelaría é ningunha das anteriores. Aquí non levaríamos puntos, pero eso, hai outras moitas actividades que sí. Tedes que coller o anexo 3 das bases, a última páxina. Unha puntualización. Non é necesario que o epígrafe, a actividade ao que lle vayades dar, que vayas utilizar a inversión, este necesariamente vinculado á valoración da actividade. A nós, con que teñas esa actividade, aínda que a inversión non se dirixa a ela, xa che vamos a dar a puntuación. O que pasa é que tes que acordarte de poñela. Vale. Logo, se pertence ao meu concello ao municipio de Transición Xusta, que é a zona das Pontes, Meirama e todo iso, pois no caso Camariñas non é, tamén eso, hai que mirar os concellos, os temos no anexo 4. É un pequeno recadro de concellos que vai ao final das bases. Se queredes logo o vemos. Tipo de solicitante, quedamos en que eu era autónoma, se foi beneficiaria da PEL Emprende Investimento. Isto é moi importante porque significa que as nosas axudas saen todos os anos. Se este ano tes dúbidas se contratar ou investir, non o fagas porque xusto saíron agora as axudas, porque isto logo mellor non a pides solicitude, non es beneficiario, non fas a inversión e pois perdes estes puntos de cara ao ano que ven que ao mellor te interesaba máis facer a inversión, sabes? Porque aquí, se fuches beneficiario na convocatoria anterior, perdes puntos. Eu non fun, pero sí que fun no 2023. Claro, estos son todo puntos. Queremos premiar, favorecer que estas axudas cheguen a que ninguén, a que nunca estivo. Entón, pois, por este o motivo. E gardamos, ves, os datos para a valoración son moi sinxelos de cubrir, sí, un formato checklist e demais. Logo, teríamos que subir aos documentos que proban todo o que dicimos, claro. O certificado de situación censal actualizado, eso, se descarga da Axencia Tributaria da sede electrónica, o que se chama certificado de situación censal, non no censo de actividades económicas, ese é outro. Entón, se vamos a modificar ese xusto, o podemos subir sen firmalo digitalmente, porque xa vén asinado por Facenda, ten un código seguro de verificación ao descargalo. Pero todo o resto da documentación a temos que gardar, pasar a PDF e previamente asinala digitalmente coa firma que figure do representante ou do solicitante, se non temos representante. Certificado no censo de actividades económicas. Sí, mira, pídense os dous este ano. Sí, pídense os dous este ano. Cambiou o certificado o ano pasado, entonces agora para comprobar o centro de traballo, se tedes un centro de traballo, necesariamente necesitamos ese documento. Vale. Entón, pois os dous xa non ides ter a dúbida de cal presento. Tedes que presentar os dous. Vale, van vir outra vez co código seguro de verificación de Facenda. Non os tedes que firmar, simplemente este subilo. No, este simplemente subilo. Vale, se sodes persoa física, tedes que presentar o informe de vida laboral, que se descarga da sede electrónica da Seguridade Social. Se sodes persoa xurídica, tedes que subir a escritura de constitución coas modificacións e variacións posteriores, os estatutos e a folla da inscripción da empresa no rexistro mercantil ou no rexistro correspondente. Son moitos documentos, é verdade que sí que hai programas que consiguen reducilos, non vale subir CIF. Todo o que se sube aquí é en PDF. Se vedes que é imposible subilo, pois subides aquí parte e logo outra parte nunha pestana que se habilita unha vez presentada a solicitude, que se chama documentación adicional. Unha vez presentamos eso, imos ter a solicitude como presentada e podemos sempre subir máis documentación sobre calquera modificación ou sobre calquera documento que nos dimos conta que non o subimos correctamente na pestana de documentación adicional. Aquí imos subir unha vida laboral, porque dixen que era autónoma e que tiña un restaurante. Imos subir. Ah, bueno, e se xa chegamos en convocatorias anteriores, se as escrituras de constitución da empresa, claro, non variarían, e demais. O exemplo de vida laboral, e gardamos. De feito, se vos presentades a varias líneas no mesmo ano, non tedes que volver a repetir, a presentar os mesmos documentos unha e outra vez. A non ser que se pidan actualizados. Claro. Salvo os que poñan actualizados, sí, hai que presentalos de novo. Este ves, non está asignado digitalmente pola persoa que figura como solicitante e vaivos a sair este erro. Entón, claro, este documento non se incorpora porque non coincide a vida laboral coa persoa que puxemos de solicitante nin de representante. Entón, nos quedaría aí pendente. Memoria aos investimentos a realizar. Descargades o modelo xa mismamente de aquí da plataforma. Vale, temos aquí un exemplo de memoria, pero bueno, esto xa é moi doado e pasalo así por encima. Vos dicides, son menganita de tal con DNI tal, en representación de tal empresa ou en representación de min mesma, se son autónoma. Pois vou mercar e tedes que especificar aquí as contas contables que ides mercar, os investimentos a realizar especificándoos. Sí. E explicar un pouquiño pa que son. Non dicir, pois quero mesas e cadeiras novas porque sí, claro, en plan, pois pretendo así achegar a unha maior clientela ou modernizar o meu local ou incrementar a miña productividade, bueno, o que seña, porque eso, a casuística infinita de empresas e de investimentos a realizar, Aproveito que está aberta a memoria, que antes me olvidei. Neste caso, en Invest, o que vamos a investir, a subvencionar, os conceptos subvencionables son catro: ou ben mobiliario, ou ben aplicacións informáticas, programas de facturación, ou ben equipo informático per se, ou ben maquinaria. Esos son os tres conceptos. Entonces, Catro. Ou Estes catro, perdón. Que xa veñen aquí, na memoria. Sí que é moi convinte que sexades o máis descriptivos posibles na memoria, porque é o que nos vamos a empregar para saber se o que estades metendo é subvencionable ou non. Se houbese calquera incongruencia ou dudas, vámosvos chamar e vamos decir, mira, necesito que me expliques un pouquiño esto porque igual non é subvencionable ou directamente non o podedes subvencionar. Entonces, este documento é fundamental para nós porque nos permite ter información e transmitirvos o que podedes e non podedes comprar. Vale, volvemos á solicitude. Vale, aí descargaríamos o modelo, o asinaríamos digitalmente e, bueno, aquí vainos dar o mesmo problema de que non está asinado por a persoa que puxemos de representante, pero eso, se o asinase Prueba López Pérez, que como chamei ao usuario, pois funcionaría. Logo, nos iríamos á autorización de representación para tramitar na tramitación da axuda. Eso é porque eu sinalei que había representante, senón non teríamos que subir este modelo de representación. Teríades un modelo xa específico dicindo que eu, menganito de tal, pois autorizo a tal como representante para solicitarme esta axuda. A declaración de axudas públicas baixo o réxime de minimis concedidas nos últimos 3 anos é un modelo, e, bueno, o temos aquí tamén xa, exemplo, axudas de minimis. Ei, espera, non tes para el lector de LibreOffice, vamos a ver se así. Que utilizades pa ler LibreOffice? Aquí non tedes? Ah, pode ser que non. Bueno, pois non pasa nada. É un documento no que tedes que sinalar as axudas que recibiches nos últimos 3 anos, o sea, dende novembro do 22, eso, todas no 23, no 24, no 25, as que tedes concedidas e solicitadas, pero solicitadas se aínda non se resolveron. Se xa se resolveron e sabes que non ides ser beneficiarios, non teríades que metelas. Simplemente porque existen uns umbrais para que non se poden conceder máis de X importe nestes 3 anos. En xeral, o umbral é o máximo, son 300.000 euros, é difícil chegar a axudas públicas por valor maior de 300.000 euros, pero sí que para pesca e agricultura os umbrais son máis baixiños, entón é máis fácil chegar. E logo estos certificados de atoparse ao corrente con Facenda e coa Seguridade Social, que se vos xa sinalaches que nos autorizabades a cotexar os datos, xa non teríades que subir, pois supón requerido nalgúns casos. Soamente se vos non nos dades autorización de comprobar eses datos, teríades que subir aquí tamén dous documentos máis. Lle dades a presentar. Eu agora non podo e non te vai deixar mentras existan cousas en pendente, en laranxa. Se non, lle das a presentar e te pone asinar digitalmente, te sae aquí o programa que usedes para asinar digitalmente, autofirma ou o que seña, e tes que dar sí, asinar e enviar. Pasaríamos ao paso 2 e logo habería que, te sae como un rexistro de presentada tal hora, tal data, tal, e tedes que asinar ese rexistro tamén, que a veces a xente quédase aí, como eu xa lle din asinar e enviar, sí, pero te sae como un resumo, unhas follas en PDF que poñen que subiches todas esas documentaciones que acabamos de subir. Eso hai que asinalo e ata que non vexamos ese paso 3 que chegamos ata aquí, non estaría presentada. De feito, outra maneira de comprobarlo é ir á lista de solicitudes e vela en presentadas. Aquí non está presentada, entón non a teríamos presentada. Pero eso, non tedes que facelo todo a prisa e correndo, senón que podes facelo todo en distintos días. Vale, de Subtel xa nada máis. Unha recapitulación así de cousas que consideramos moi importantes que teñades agora en mente ao final da charla, é que o prazo de presentación das axudas PEL está agora mesmo aberto, remata o 16 de decembro ás 2:00, non ás 2:01 nin ás 2:02, xa, é a plataforma informática, ás 2:00 péchase. Moita xente está xusto dándolle a asinar, te tarda un pouquiño o programa de asinar digitalmente e quedas fora. Non o deixedes para o último día, porque sempre temos algún drama. As axudas PEL son compatibles entre sí. Un autónomo dun concello de menos de 10.000 habitantes que pida todas as axudas no tope máximo pode optar a 48.900 euros, que dise pronto. Pero, aínda así, non recomendamos, se non tedes, se non sabedes o que ides gastar, tampouco tedes que pois pido o máximo, non. Porque logo destas axudas hai que chegar a xustificar mínimo o 50%. Tampouco as axudas son para sobrevivir, para subsistencia. As axudas non se cobran ata que non se xustifiquen. Ti fas o investimento e logo cobras. Son unha axuda que de verdad pode impulsar o teu negocio, pero os cartos os tes que ter. Igual que pagas a cuota autónomo, e unha vez que xa pagaste toda a anualidade da cuota autónomo, é cando recibes axuda. Pero, claro, o investimento de boas a primeiras o ten que facer o solicitante. O pago, eso, se paga, tras a xustificación das axudas. Son de concorrencia competitiva, eso non é por orden de entrada, está todos a tempo de solicitala, únicamente rixe o criterio de orde de presentación no caso de quedar xusto no empate. A tramitación, como dicía, é soamente a través de Subtel, non é rexistro, non vale presentarse alí con todos os papeles presencialmente, nin tampouco enviárnoslo por email. Bueno, esto de novedade tamén do centro de traballo, que se se carece de centro de traballo basta co domicilio fiscal, e que este requisito de domicilio fiscal e centro de traballo deben cumprirse no momento da solicitude, non previo á convocatoria, que foi, a convocatoria publicouse o 14 de novembro, todos os demais requisitos que veñen nas bases teñen que cubrir, que terse cumprido antes do 14 de novembro. Xusto, o de centro de traballo e domicilio fiscal no momento da solicitude, pero bueno, non paga a pena cambialo por optar a axuda, porque o mellor logo non resultas beneficiario. E eu cambiei o meu domicilio fiscal e agora que non me dades? É como, vai por criterios de puntuación, non por cambiarte de domicilio fiscal aseguramos que vas levar axuda, que se che vai conceder. Entón, un pouquiño de sentidiño común, as axudas saen todos os anos, este ano, sí, saen agora e as ves así, ai, que xenial canto importe de axuda, pero sentido común, se non chegas a xustificar logo ao 50%, non cobras nada. Ou mellor te interesa máis pedir xusto o ano seguinte porque por calquera incidencia, tes menos puntos pa pedilas por telas pedido este ano. Eso, as axudas están para utilizalas con sentido. Non sei se te conta de algo máis. Cousas prácticas da presentación da solicitude. Chamamos moitas veces que non me deixa, non me acepta o certificado digital e que non me deixa subir a documentación. A veces é tan sinxelo con cambiar o navegador. Normalmente funciona mellor con Chrome. Normalmente funciona mellor con Chrome. No caso de que teñades un... Normalmente, Subtel é moi intelixente e explícavos por que non o admite. Entonces, hai unhas ventanillas e normalmente explica cal é o motivo. Sí. Por exemplo, Non está asinado polo solicitante, claro, e outra asinatura non coincide. Ou ten demasiado peso o archivo, pero só é unha folla, ao mellor é que me estás moita poñendo unha imaxe. Claro, moita calidade. Entonces hai que ter son cosas moi básicas que solen pasar bastante a miúdo. Despois tamén decirvos que unha vez que presentades a solicitude, unha vez que está presentada, non se pode volver atrás. É dicir, hai moita xente que nos chama e di, mira, quero renunciar ou desistir da solicitude porque me equivoquei nos datos, porque quería pedir máis cantidade, porque presentei a memoria que non era. Non é posible. O Subtel, unha vez que detecta un DNI identificando un solicitante, aínda que esa persona renuncie, non vai permitir unha nova solicitude porque só se pode presentar unha solicitude por liña. Entonces, cando queirades facer cualquier tipo de modificación ou querades presentar documentación porque erróneamente se presentou de outra persoa, hai unha pestana dentro do programa que permite presentar documentación adicional e alí ou ben presentar a documentación que falta ou ben explicarnos que é o que queredes cambiar. Eu penso que está todo, non? Bueno, pois, pola nosa banda nada máis. Sempre estamos aquí dispoñibles no email, respondemos a todos, en pel@dacoruna.gal. Na nosa páxina web tedes toda a información, de feito temos un documento de preguntas frecuentes, colgado xa ben visible, porque moitas preguntas xa se repiten ao longo dos anos, o teléfono é ese, tamén respondemos sempre todas as mañás. Calqueira dúbida, pois sí, aquí estamos. Agradecervos a todos os que nos están vendo en línea, ao Pazo Arenaza que nos acollera para esta xornada. Bueno, deciros que hay 55 personas conectadas. Vale. Y empiezo a retransmitir preguntas, si queréis luego tenéis un espacio a ver si os resuelven algunas. Espero que, o sea, a lo mejor se repiten o están resueltas, pero bueno. Vale, vale. La primera es que en caso de tener alta en el IAE como titular, pero también autónomo, societario, ¿podría solicitar el PEL autónomos? Sí, y explico cómo. Si tú eres un autónomo societario, no vas a tener una actividad a nombre tuyo como persona física, pero sí é posible, de feito, temos moitos exemplos de que aparte da sociedade ti podes facturar como persona física. Entonces, nese caso, si vas ter un certificado ao teu nome no IAE, entonces sería admisible. Vale. Bueno, lo preguntó Rubén Rey, también os digo los nombres. Monti pregunta si ya tienes la ayuda de la cuota de la Seguridad Social de autónomos, ¿se puede pedir la ayuda del alquiler? Sí, é compatible. O que non é posible é que pidas a cuota da Seguridade Social ou ben que teñas unha axuda para alquiler, entonces estes pedindo alquiler. Vale, gracias. Y luego, Luis, ¿es compatible el PEL Emprende Investimento con el bono autónomo de la Xunta? Depende. Eu non sei exactamente como está vai quedar redactado o bono autónomo do 2026 da Xunta de Galicia. Entonces, dende o punto de vista de PEL inversión é compatible sempre que non recibas máis do 100% do que vale a inversión ou o ben. Pero en principio terías que comprobar tamén nas bases se non hai unha exclusión. En principio, co PEL non. Vale, bien, es que van llegando más, entonces el chat se me mueve. María José pregunta si el PEL PEMES creación e ampliación, se a persoa xa estivo na empresa fai 5 anos e causou baixa voluntaria, podría considerarse nova contratación? Gracias. Se foi fai 5 anos, sí. José nos pregunta si pode solicitar a subvención de autónomos cuotas e aluguer que xa foi alta nos anteriores. O aluguer ou as cotas? Pone que si pode solicitar la subvención de autónomos cuotas e aluguer que xa foi alta nos anteriores. No sé si está... Non entiendo. No, no. Se pode mandarnos a pregunta por correo electrónico e xe ya o contestamos dende a oficina, porque non sei exactamente a que se refire. Yo, ya, es como interpretación. Creo que se refiere a que una de las dos ya la ha pedido y si es compatible con la otra, por cómo estoy yo leyendo el texto. Pero sí, Vale. se quieres volver Se o que quere preguntar é se foi beneficiario outros anos, si pode pedila salvo que fora beneficiario o ano inmediatamente anterior, o 2025. Nese caso, non, porque entendemos que xa tivo a oportunidade de recibila, podería pedir no 2027, pero no ano inmediatamente posterior, non. Vale. Duda importante que nos afecta a muchos. Para los que hemos contratado personal o hemos hecho inversiones en la segunda mitad del año 2025, no hay ningún tipo de ayuda que lo contemple. Las de 25 nuestras del PEL. Claro. Claro, las de ayudas del PEL, cuando salió en 2025, ya decía que se podía realizar la inversión en cualquier momento del 2025. Y las contrataciones igual, como si empezaban en diciembre del 25. Ah, aclara que destaca que el PEL 2025 ya estaba cerrada y yo no sabía en enero de 2025 que iba a hacer estas inversiones de emprendimiento. Bueno, claro, Claro. ya. De todas maneras, salen todos los años. Ahora si va a hacer algo en el 2026, pues puede pedirlas en el 2026. Si ahora tiene las inversiones muy frescas del 25, a lo mejor no le interesa este año, pero a lo mejor le interesa en el 27 o el 28. Que esté atenta y si quiere nos manda un correo electrónico y la metemos en nuestra base de datos, que hacemos avisos cuando van a salir. Ah, vale. Ya, eso es interesante, os lo están agradeciendo. Luego, os que solicitamos axudas na convocatoria 2025 pero foron denegadas por esgotamento de crédito, entendemos que non se ampliarán os fondos e non hai maneira de recibir algún tipo de axuda. Gracias. As Non. axudas do 25 están Non. pechadas, de feito xa non, temos... Non hai unha lista de agarda, Claro. que creo que O fondo da pregunta. En el certificado censal de AFAT no aparece la misma información que hace unos meses. Donde antes aparecía que la actividad no se desarrolla en un local comercial, sí, ahora ya no dice nada. É o que explicamos, Por eso que por eso piden pedimos os dous, porque xustamente esa información que ata hai uns meses si xa se aportaba no certificado, ahora non se aporta. Entonces, por eso pedimos os dous certificados. Simplemente é que teñen distinto nome, aínda que recollen case o mesmo. Se a modalidade de contrato é traballo a distancia, entraría na convocatoria? En principio, cualquier modalidad de trabajo, quitando las exclusiones de las bases. De todas formas, eso, si quieres mandarnos el email, lo miramos con detenimiento. Y también preguntan, que si no, ya decimos que revisan las bases, que si lo del contrato también vale de padres a hijos. Si contrata un padre a un hijo, estaría dentro. Vamos a ver, eso es más materia de la Seguridad Social. Sí. Si la Seguridad Social admite esa contratación, que es contratación entre familiares, nosotros no vamos a comprobar ni a ver si eso está bien. Entendemos que la Seguridad Social lo ha aceptado y no vamos a entrar. Vale. Si no entran más preguntas, quedan solo dos. ¿En qué prazo se soe resolver para poder saber se nos concede ou non a axuda ao investimento? Podemos realizar as compras unha vez que saibamos que nos foi concedida? Sí, a resposta é sí. Poden esperar. E si son autónomo de alta no 2020 en autónomos e teño un aluguer dende esa data e non fun beneficiario de ningunha axuda, podo pedir axuda a autónomos e aluguer á vez? Sí, claro, por suposto. No, non son liñas distintas. E de feito en Subtel é na mesma. Hai que ir a autónomos e Sí, sinalas se queres para cuotas, para aluguer ou para as dous. Pel Emprendinvest e Pel Autónomos nese punto son similares. Ti tes, digamos, recadros que vas cubrindo. En autónomos cubres o recadro de cotas da Seguridade Social ou ben aluguer ou os dous. En Invest podes cubrir o recadro de maquinaria ou o cadro de aplicacións informáticas en función do que necesites. Vale, perfecto. Pues muchísimas gracias. Por ahora las de stream están cubiertas. Entonces, si tenéis alguna duda, es vuestro turno o no. A mí ya me contestaron lo que tenía, así que... Vale. Bueno, pues muchas gracias. Muchas gracias a todos. Gracias. Perfecto, pues finalizo el stream. Creo que al estar con la limitación de los 10.000 habitantes Ya. Sí, Pero claro, los fondos son limitados. No es más de población. La.